Ben, moi boa tarde a todos e todas, tanto as que estades aquí presencialmente como as que nos seguides por streaming. É para min un auténtico prazer poder presentar e conducir este acto en defensa da Universidade Pública, un acto que responde de algunha maneira a esa ameaza que vimos da implantación dunha universidade privada controlada e sometida, por suposto, aos intereses de a banca, un pouco algo que afonda nese modelo universitario ao servizo do gran capital e das élites sociais, mentres que, se queremos unha sociedade máis avanzada, unha sociedade máis democrática, igualitaria e que nos ofreza unha educación para todos e todas de calidade e respondendo ás necesidades do noso país, pois o que temos que facer é apostar por fortalecer o sistema educativo público, o sistema universitario público, por suposto, e isto pois debera ser un principio irrenunciable. É o que defendemos no Bloque Nacionalista Galego, o dereito a esa educación de calidade, a ese ensino público galego para o noso país, o que implica, por suposto, poñer ferramentas e poñer recursos a disposición pois de que moi especialmente a mocidade poidamos formármonos da mellor maneira posible. E por iso, pois, como dicía antes, é un placer para min presentarvos as persoas que nos acompañan hoxe para falar precisamente deste tema. Estou moi ben acompañada, como podedes comprobar. Temos connosco a Xosé Luís Armesto, ex-reitor da UDC, a Salustiano Mato, ex-reitor da Universidade de Vigo, e a Rubén Lois, catedrático da USC, por suposto, como non podía ser de outra maneira, a nosa portavoz nacional, Ana Pontón. Son persoas que souberon desde as reitorías ou desde postos de dirección que a defensa dos servizos públicos e moi especialmente da educación pública é fundamental para construirmos a sociedade que queremos, e iso fai posible tamén esa visión do sistema universitario galego como un todo, aínda que ao final acabase sendo tres universidades diferenciadas, pero esa visión de ver o sistema universitario galego como algo homoxéneo que responde ás necesidades educativas dun país, non? Sen máis, como non me quero estender e como queremos, por suposto, escoitalos a eles e tamén a nosa portavoz nacional, paso a darlle a palabra a Xosé Luís Armesto. Moitas grazas. Moitas grazas. O carácter público da universidade, a súa autonomía, a democratización do acceso e o modelo como idea de ben público ten un valor estratégico para Galiza. Os ataques a ese carácter público veñen ao longo dos últimos anos de varias fontes, nomeadamente do subfinanciamento da universidade. Non é un problema galego ou español, é un problema mundial. O neoliberalismo global utilizou tres mecanismos principais para someter a universidade pública ao capitalismo universitario: o subfinanciamento, a concorrencia desleal cas universidades privadas cuxa creación privilexiou en moitos países, a invención dos rankings entre universidades e a cuantificación da produción científica. O obxectivo é destruir unha das características principais que, idealmente, polo menos, a universidade pública sempre procurou ter: ser un centro privilexiado de produción de coñecemento crítico, libre e independente. As dificultades dos estudantes das clases populares para acceder á universidade están a aumentar. Estou certo que ca pandemia actual este fenómeno vai adquirir unha gravidade inmensa. Por iso, é preciso a defensa intransixente do carácter público da universidade e a exixencia dos medios financeiros para poder exercer a súa función adecuadamente. E, por outro lado, a responsabilidade social da universidade debe contribuir á cohesión social e, con iso, a unha maior articulación entre a sociedade galega e a universidade galega. Leín literalmente, porque estas son palabras do profesor Boaventura de Sousa Santos, sociólogo portugués e doutor honoris causa pola Universidade da Coruña, que tivo a ben prologar un libro que está a piques de saír e que titulei Universidade Galega sempre pública.
co subfinanciamento e co rankings xa levamos moitos anos pelexando. Pero na Galiza, por primeira vez en este ano, en 2021, nos aparece a terceira pata dese neoliberalismo feroz, que é a creación dunha universidade privada. Precisa Galiza dunha universidade privada tendo 3 universidades públicas? O que temos na Galiza é un sistema universitario, como comentaba Navia, un sistema universitario creado por lei de 1989 e que actúa, que funciona en base á colaboración e á cooperación. Onte tuvemos un exemplo máis desta colaboración. As 3 universidades chegaron a un acordo para impartir un grau e un mestrado interuniversitario de inteligencia artificial. Colaboración, cooperación. 3 universidades distribuídas en 7 campus, o que permitiu aproximar a universidade aos grandes núcleos de poboación e así facilitar o acceso aos estudios universitarios. Como repito con frecuencia, esta descentralización fixo moito máis pola igualdade de oportunidades e o acceso á universidade que calquer política ambiciosa de bolsas que, por outra parte, nunca existiu. Ademais, os 3 claustros das universidades nos puxemos de acordo nun momento crítico da realidade presente e pasada da universidade co tema da suba das tasas e conseguimos convencer ao goberno galego de que conxelara as tasas. E, de alguma maneira, paliar, de alguma maneira, o efecto terrible daquel decreto de 20 de abril de 2012, estamos a falar, que lle chamaban de medidas urxentes de racionalización do gasto público e, en realidade, o que era, fixaba os prezos de matrícula para os aproximar gradualmente ao custo de prestación do servizo. Pagar o custo de prestación do servizo, eso é privatizar. Afortunadamente, non avanzaron demasiado en esa liña. O sistema universitario galego ten unha ampla oferta académica que trata de adaptarse ás necesidades da sociedade galega. As universidades do SUC xeran coñecemento ca súa actividade investigadora básica e aplicada e traballan para mellorar económica e culturalmente a súa contorna. As empresas galegas colaboran co sistema universitario galego, participando na docencia especializada, nomeadamente nos mestrados, na elaboración e realización de proxectos de investigación e mesmo compartimos espazos e instalacións para favorecer a innovación empresarial. Se a oferta académica é ampla e a colaboración público-privada funciona dentro dun orden razonable, non parece razonable que unha fundación dun banco invista os seus diñeiros en crear unha universidade privada. Ademais, como decía nas palabras de Boaventura, do profesor Boaventura, esta concorrencia é desleal. Vou tratar de explicalo en 3 aspectos. No mes de abril deste ano, o Observatorio do Sistema Universitario publicou un exhaustivo estudio sobre os graus universitarios, sobre as universidades, que se titulaba Que entendemos por universidade? Analizaba unha serie de criterios para decidir, de acordo ca normativa actual, e a normativa que está a sair, hai borradores de decretos xa, de cales son os criterios imprescindibles para ser universidade. Esos requisitos analizan a oferta docente, a actividade investigadora, o cadro de persoal docente investigador e a súa cualificación. Analizaron 48 universidades públicas e 33 das 38 universidades privadas existentes. Pois ben, só as universidades do sistema universitario galego, só concebido como sistema, cumplen os requisitos da normativa actual para ser considerada universidade. Só o sistema universitario galego. Entre outras razóns, porque non temos ninguna universidade privada, porque en outros sitios onde teñen universidades privadas, pois o sistema como tal non cumple cos requisitos. Por poñer detalles, pois
hai 33 universidades privadas que non cumplen ca oferta que teñen que ter de estudios de doutoramento. Só unha universidade privada, só unha, cumple cos requisitos de investigación. E o 91% das universidades privadas incumple os criterios de cadro de persoal e a súa cualificación. Na oferta de estudos, que é o punto forte das universidades privadas, oferta de grau e oferta de mestrado, pois tampouco cumplen cos requisitos, en este caso, do sistema universitario galego, porque a lei, as normas galegas, din que non se poden establecer estudios que duplican os existentes. O mesmo Observatorio do Sistema Universitario, no 2019, analizou de forma exhaustiva todos os graus que se ofertan no sistema universitario español. E tamén quero destacar unha cousa. Aparecen 560 denominacións. E destas 560 denominacións, só 365 corresponden a títulos distintos. Isto das denominacións e dos títulos, que foi unha desregulación consecuencia da implantación do Espacio Europeo de Educación Superior, desregulou as denominacións, desregulou os títulos, desregulou a duración dos títulos, permitiu títulos de 180 créditos. Esa desregulación o aproveitou a universidade privada, fundamentalmente para aumentar a oferta de denominacións ou de títulos. Concretamente, o dato é que multiplicou por un 65. Nas universidades privadas multiplicaron a oferta por un 65. Nas universidades públicas españolas un 0,2, é dicir, quedou como estaba, e no sistema universitario galego diminuiu 0,87. Esa desregulación favorece sempre a quen privatiza, a quen utiliza a educación como un mercado. Se revisamos a oferta universitaria en Galiza das universidades da iniciativa privada, que de momento non hai ningunha universidade privada, pero sí hai iniciativa privada. Sabedes que está funcionando o CESUGA, que tamén solicitou agora, últimamente, tamén convertirse en universidade privada. Pois a experiencia que temos do ano 2014, estábamos no Consello Galego de Universidades, Salustiano máis eu, co informe en contra do Consello Universitario Galego, se aprobou a implantación dos títulos de traducción e publicidade na Universidade de Vigo, que xa existían. Pero esa mesma instancia, o CESUGA, que é unha franquía dunha universidade privada, da Universidade Diocesana de Zaragoza, San Jorge de Zaragoza, máis bien de Villanueva de Gállego. Tamén imparte xa títulos que existen na Universidade da Coruña, Arquitectura e Administración e Dirección de Empresas. E, por outra parte, as universidades privadas tampouco xogan cas mesmas normas que as públicas no tema da oferta de plazas en titulacións que teñan moita demanda social. As privadas poden ofertar as plazas que queren, as universidades públicas, se queren aumentar a oferta onde hai demanda social, teñen que diminuir a oferta en outras titulacións. É unha especie de suma cero. As reglas de xogo non son as mesmas para as universidades públicas que para as universidades privadas. Remato xa. Temos un bon sistema universitario público que cumpre razonablemente ben ca misión encomendada á universidade. E isto é froito do traballo de moitos anos, de máis de 30 anos de existencia do sistema universitario galego. A sociedade galega non se merece que o goberno galego e a banca trunquen unha realidade exitosa creando unha universidade só para unha minoría social, afondando nas desigualdades e debilitando a universidade pública. Temos que seguir teimando na defensa da universidade pública para defender ese dereito fundamental de acceso á educación en igualdade de oportunidades tamén ao ensino universitario. Nada máis. Moitas grazas, Xosé Luís. Ten agora a palabra Salustiano Mato, ex-reitor da UVigo. Graciñas. Bueno, é un placer estar hoxe aquí con estes compañeiros de moitas loitas e andanzas, non sei como denominalas.
Bueno, Armesto xa dixo todo, prácticamente. E como dixo todo, eu quero poñerlle o acento a varias dos aspectos que se mencionaron. O primeiro é recordar algo que parece que, por ser ou porque nos pareza obvio, pois pensamos que non temos que poñelo ou repetilo ou decilo alto, non? E é que a educación é un dereito dos ciudadanos. E a educación como dereito constitucional dos ciudadanos, en un país como o noso, incluye a educación superior. Isto é obvio, todo o mundo parece que o suscribe, pois estamos con estas iniciativas tocando ese dereito, o estamos minusvalorando, o estamos socavando, o estamos retorcendo. E precisamente, como é un dereito, necesita cumplir todas as premisas que comentou Armesto, non? E por eso loitábamos, no sistema universitario galego, loitábamos contra a subfinanciación e contra ese retorcernos, non? do mundo neoliberal. Pero habíamos conseguido parar as iniciativas privadas no sentido, e non é unha discusión de iniciativa privada e iniciativa pública, é unha discusión máis centrada en o dereito dos ciudadanos a ter igualdade de oportunidades a acadar o ensino superior. No mellor dos casos, podría ter sentido pensar o seguinte, poñéndonos no outro lado. Esa iniciativa privada que vostede propón, que valor acrecentado lle dá ao sistema universitario galego para mellorar a igualdade de oportunidades nos dereitos dos ciudadanos a acadar a educación superior? Hai algún valor engadido? Hai algunha complementariedade que nos fortalece? Esa iniciativa privada vai a dar un extra de financiación ao sistema universitario no seu conxunto para que teña máis medios, non? Por exemplo, por lo tanto, ao mellor non estamos pensando, para non caer no discurso de outros, en demonizar e dialogar aquí iniciativa privada contra iniciativa pública. Non. Iniciativa privada, como quere axudar a que se desenvolva ese dereito de forma plena? A levantar barreiras económicas e barreiras sociales para que todos os ciudadanos acaden a posibilidade de ter educación superior e unha trayectoria de educación plena. Por iso quería recordar o dereito básico de educación, de que todos os ciudadanos teñen dereito a acadar a educación. E poñer en ese campo de xogo a estas iniciativas. E me vades a perdonar, pero vou a traer a recordar a alguén que foi unha persona insigne do Partido Popular que sí estaba de acordo en parte con isto, que é o señor Manuel Fraga. Manuel Fraga, como académico, vos parecerá increíble, nos 16 anos que gobernou, lle chegaron ao seu escritorio máis de media dúcia, que eu saiba, de iniciativas privadas para montar universidades privadas. E as parou todas. Non exactamente como estou dicindo eu, non? Pero sí con esa pátina académica de decir, isto, na liña que decía Ernesto, isto non ten calidad para chamarse universidade. E non confundamos, porque a veces as palabras son retorcidas, non confundamos calidade ou excelencia con élite. Cando algo se convirte en elitista, eso é sinónimo de secta, é sectario e, por lo tanto, discriminante. Unha cousa é alcanzar a excelencia a través da calidad do ensino, de facer o ensino o mellor posible, de facer a enseñanza plena o mellor posible, de ter os mellores recursos humanos e materiales para desenvolvela, e outra cousa é facer un pequeno club que non é, por ser club,
e club pechado non é precisamente garantía de ser mellor ou de máis calidade que o que é o público de acceso universal a todos os ciudadanos. Precisamente por eso, cando se restringe o acceso, se convirten en élites, e as élites son sectas. E aínda que haxa un pouco de espellismo de a famosa penetración no mercado laboral, non? Pero é unha penetración falsa, forzada por coartación dos membros do club da iniciativa privada que crean esta red e o dimensionan para demostrar o seu éxito na medida en que son capaces de colocar aqueles que deixan entrar en ese club. Eso non é calidad, nin é excelencia. Eso é elitismo e, polo tanto, sectarismo. Por tanto, benvidas todas as iniciativas privadas que se queiran, sempre que axuden de verdad a mellorar o acceso á educación superior. E, ademais, como moi ben decía Ernesto, o sistema universitario galego é, ahora mesmo, o sistema que permite a maior inclusión. Aínda queda que mellorar. Queda que mellorar no sentido de superar a subfinanciación, no sentido de realmente axudas e levantar barreiras económicas e, sobre todo, levantar as barreiras sociales, que son máis invisibles. Porque por moitas becas que fagamos, podemos chegar a levantar barreiras económicas. Por moitas medidas que implementemos, podemos ir levantando barreiras económicas. Pero as barreiras sociales son moito máis sutiles. E segundo onde naza unha persoa, non vai a ter a confianza de que pode chegar ao ensino superior. E iso é máis complicado de facelo ver para que exista de verdade igualdade plena de oportunidades para todos e todas, nazan donde nazan, estén no entorno familiar que estén, etc. Eso é o reto e hacia onde temos que progresar. Pero aínda así, a pesar de que aínda nos queda moito que mellorar, é o sistema universitario máis inclusivo de toda Europa. De feito, o sistema máis inclusivo en xeral é o español e dentro do español o galego. E iso ten moito que ver porque conseguimos ter unha vertebración da oferta académica en todo o territorio e un acceso cercano ao universal. Isto que quere decir? Quere decir que un galego ten moitas máis posibilidades de acadar o ensino superior, o ensino universitario, que un francés ou que un alemán. Entón, poñamos eso contra o que nos enchen os periódicos que son os rankings, non? Por eso vou poñer o acento. Bueno, entón, eso non é moito máis valioso que ter 20 publicacións menos ou 2 décimas menos de determinado índice con respecto a Oxford ou con respecto a outras universidades. Que ademais son torticeros porque son un oligopolio, non? Un negocio de oligopolio. Son torticeros porque nunca relativizan en función dos recursos económicos que se inyectan en ese sistema e además só midan a productividade entre comillas científica, cando o que estamos pensando que na Universidade do siglo XXI ten que ter fundamentalmente unha percepción social de traballar en trasladar o coñecemento que se xera nas universidades á sociedade e non só ás persoas que estudian para ter títulos universitarios e para formarse, senón para resolver cos coñecementos que se xeran na universidade os problemas da sociedade. Eso é auténtica transferencia de coñecemento e iso é por que estamos loitando, non? E eu quería tamén poñer o acento, lo que decía Ernesto, en outra cuestión. Claro, o decreto, a lei galega que existe ahora, o sistema se creou no 98, pero as condicións para crear unha universidade en Galicia se discutiron na época que éramos nós rectores. De feito, introducimos unhas exigencias que non habíamos podido introducir na lei española, porque foi cando precisamente Gabilondo, que onte non tuvo moito éxito, pois por cortesía non sacou adiante a lei
porque se adiantaran as eleccións e quedou nun queixón. E logo veu o ministro innombrable, non? Ver que nos estropeou todo cos precios públicos e cos decretazos que fixo. Pero nós aí aproveitamos e puxemos, polo menos en contexto. Sin ser ideal, se buscaba empezar a poñer dificultades a estas iniciativas. E estas iniciativas non só son un problema as iniciativas privadas que fan universidades que non poden chamarse universidades. O concepto de universidade que adoptamos en Galiza e que se adopta tamén en España e que adoptou mesmo a CRUE, non? A Conferencia de Rectores das Universidades Españolas, é de unha universidade, a Universidade Humboldtiana, e, polo tanto, a Universidade Humboldtiana é unha universidade que ten que ter unha calidad de ensino con un número de disciplinas diversas en grau, en posgrado e en doutoramento, pero tamén é unha universidade que ten que investigar, que ten que xerar coñecemento, e é unha universidade que ten que demostrar que o transfire. Por tanto, as iniciativas privadas que basan a súa oferta en facer un negocio ou un club, normalmente se inclinan, e isto se ve en España, por iso non pasan os exames, se inclinan a ser o que no mundo anglosajón se chama college, lugares donde se ofertan títulos, ou se venden títulos ou se fabrican títulos. Vos conto anécdotas, a mí me ten dito algunhas persoas que, en algún caso, que mandaban aos seus fillos a Madrid a determinada universidade, non vou decir o nombre, pois, porque en Vigo xa sei que é millor, pero é moi difícil. Entón, aí me aseguro que saca o título, porque pago. Quer dizer, é unha anécdota, pero é un síntoma de como se xoga a nivel de club. E, evidentemente, eu creo que o debate non está na iniciativa privada. Se ustedes queren investir en educación, en educación superior, axúdenos a facelo ben. E entón falamos e podemos falar de como facelo mellor e de como nos podemos complementar. Este investimento podía dirixirse hacia un esforzo ligado a internacionalizar a Universidade Galega e o sistema universitario galego, con toda a red que ten este banco polo Iberoamérica. E tendrían o seu espacio ligado ao seu leitmotiv dos obxectivos da Fundación, pero lle daría un valor acrecentado ao sistema universitario galego e non estaría, como decía moi ben Ernesto, facendo unha oferta que duplica a oferta do sistema universitario galego e que duplica a oferta vulnerando a lei do sistema universitario galego. Porque, se se aproba isto e se deixa que oferte títulos que xa están no mapa de títulos do sistema universitario galego, se está vulnerando a lei galega. No peor dos casos, que se aprobe isto, que parece que queren aprobalo, pois tendría que someterse ás mismas normas que as outras tres universidades. Se non, oye, non os medo a competir ningún. E barremos. De feito, si yo dicen a quenes defendían aquelo CESUGA en ese ano, te acordas, Ernesto, cando querían montar traducción e interpretación e querían montar, non, vos que pensades, que nós temos medo a competencia? Non, o que pasa é que non é de recibo que ese centro, que é unha franquicia de unha universidade que non se pode chamar universidade, non? Pois oferte as plazas que lle dé a gana en un título e nós estemos acotados, non? E encorsetados para ver que tipo de oferta podemos facer, non? Entón, este tema para min é moi claro. Entonces, realmente, se quixéramos ser constructivos, estes esforzos privados tendrían que ir a buscar valor acrecentado no sistema universitario galego, non a perturbarlo, a socavalo e, ao final, a destruílo, non? Cando temos un tesouro. O sistema universitario galego, e iso que había moitas dúbidas naquel momento, no ano 89, da creación das tres universidades, pero foi un acerto final, porque se demostrou que vertebrou totalmente o acceso á universidade na Galiza. E fixo máis, como dixo Ernesto, que ningún plan ou programa de inclusión a través de bolsas ou axudas para que todo o mundo pudera chegar a ter un título superior, non?
Entón, en esas andamos. Hasta este momento éramos a única casi comunidade autónoma do Reino de España que se había librado desto, ¿no? E parece que estamos caendo outra vez na tentación. E recordade, o din os yuppies de Silicon Valley, ¿no? Unha boa universidade é aquela onde van a aprender os fundamentos. O empleo fácil a través dun club privilexiado lle empeza a dar falta de robustez aos cuadros directivos. E esos empresarios o están notando. Porque os fundamentos son os fundamentos. É como xogar a baloncesto, non? Como non aprendas a botar o balón, dificilmente vas a facer un alley-hop, non? Estos que van directamente ao alley-hop ese, pois mal vamos. E isto é o que conseguimos nunha universidade pública galega e de calidade, non? E, bueno, o tempo dirá. De feito, cando se publique este decreto que mencionou Armesto, que está cocinado xa, ese decreto vai a poñer as cousas moi difíciles á iniciativa privada. De feito, máis difíciles, non? De feito, busca acabar cas franquicias que crecen como champiñós, non? No territorio. Salustiano, non te quero cortar, pero imos moi fora de tempo. E acabo, é que me emociono. E, ademais, mesmo, moitas das universidades privadas existentes creadas en distintas autonomías non cumplen, as creadas xa, non cumplen este decreto e van a ter unha moratoria de 5 anos para cumplilo. Moitas grazas, ten agora a palabra Rubén Lois. Bueno, boas tardes a todos e a todas. E Xosé Luís xa explicara basicamente o que había que decir hoxe. Contano, pois, ainda se complica un pouco máis, xa está todo bastante clarificado. Eu só quería insistir nas ideas que os dous compañeros meus manifestaron, que a universidade ten que ser un servicio público, non pode ser un negocio de corto percorrido. Eu quería poñer 3 exemplos, hoxe ocorreuxeme un pouco pola historia, non? Aquí celebramos hai uns anos a un rector, que eu creo que foi un dos rectores máis importantes da Universidade de Santiago, que naquele momento era a única en Galicia, que foi Rodríguez Cadars, un xeólogo, e ele na época da República o tiña claro, se había que facer unha residencia universitaria, un sistema de residencias universitarias. A partir de aí se crea o campus sur da Universidade de Santiago, porque había que abrir as portas da universidade aos fillos dos galegos e das galegas. Pensaba que tiña que aloxar a 2.500 estudantes que daquela eles pensaban que podía ser a mitade. Eles tiñan claro, nese momento, con ese proxecto de reforma, que un campus, que unha universidade, era un dos factores máis importantes de progreso e de construción dun país. Eu creo que hai que lembralo. Outra referencia en relación con este tipo de debates. O ano pasado celebrouse moito o centenario da xeración Nós. Non sei se sabedes, pero a Universidade Galega ten un espacio que é un botín de guerra, que é o lugar ao lado da Praza do Obradoiro, onde estaba o Seminario de Estudos Galegos, e que foi confiscado, entregado ao Instituto de Estudios Gallegos do CSIC. É dicir, o tema da investigación, de construir unha investigación propia, é un elemento fundamental nas universidades. E unha terceira reflexión que eu sempre introduzo porque me parece fundamental. As universidades tamén son os hospitais clínicos universitarios. Todo o que se investiga nas facultades de medicina, nas escolas de enfermería, se traslada a modelos de tratamento, se traslada a procesos de curación. Aquí hubo un accidente terrible en Angrois, e a xente que entrou no Hospital Clínico de Santiago prácticamente non morreu ninguén máis. A universidade aí estaba desenvolvendo procedimentos para salvarlle a vida a xente. Non é só unha academia, non é só un negocio, é moito máis. Insistindo un pouco nesta idea, as universidades deben de ser, no sistema universitario galego e as 3 universidades, ou son universidades completas. Aquí non sirve abrir centros para dar xestión de empresas, para misturar dereito con empresa ou calquera título máis ou menos fácil que sempre as universidades privadas pretenden desenvolver. Unha universidade ten que ter humanidades, ten que ter ciencias sociais, ciencias experimentais, ciencias biomédicas e tecnoloxía. As 3 universidades galegas, dun xeito ou doutro, son as 3 autónomas, conseguiron cubrir todo ese espacio. Dicir, hai unha formación máis ou menos integral. Eu creo que nestes momentos, ademais, é moi importante, porque vamos a un modelo de interdisciplinaridade. É bo
ao lado de medicina pode haber unha psicoloxía ou pode haber unha boa facultade de bioloxía. Hai moitas posibilidades para construir tecidos de coñecemento e factores de desenvolvemento para un país. Eu son xeógrafo, entón teño que dicir tamén que as universidades crean cidade, crean sistema urbano. En Santiago é obvio, pero non só en Santiago. En Coruña, eu creo que hai unha vinculación moi clara, e en Vigo, entre as universidades, a investigación que fan e as súas empresas. Cando falamos do I+D, Quitano sabe moito máis que a min disto. É fundamental, os centros tecnolóxicos son universidade en boa medida e son eses factores que permiten ter unha especialización intelixente e que seamos competitivos como país. Eu creo que iso é un elemento importante. En outros lugares, é simplemente os perfis. Unha boa facultade de veterinaria en Lugo axuda a todo o que é o tecido agroalimentario da provincia. Un campus de auga en Ourense define un perfil dun territorio de interior con problemas de despoboamento, etc. etc. E logo a universidade, creo que hai un erro. A universidade é docencia e é investigación. E é tan importante a docencia como a investigación. E, ademais, retroalimenta. Isto non é unha academia, como é o modelo dos centros privados, onde se recibe un título e logo hai un nivel de empregabilidade. Isto non é unha academia, nin é unha academia online. Isto é unha forma de vida e unha forma de entender a formación de cidadáns. Cidadáns que logo, cando se plantexan problemas serios, como esta pandemia que estamos vivindo, poden autocontrolarse, quedar na casa e desenvolver comportamentos moi mayoritariamente cívicos. Iso é parte da educación como servicio público. O decía antes moi ben Xosé Luis Armesto, prácticamente todos os títulos están recollidos no sistema universitario galego. Eu diría, hai algún que ainda non, sempre falo de antropoloxía, ou de musicoloxía, ou de xeoloxía, pero é igual. Porque ninguna destas academias ou destas iniciativas privadas que se están plantexando vai recoller este tipo de títulos. Non vamos a recuperar a tradición etnográfico-antropolóxica, non é rendible. Eso non lles interesa. Plantexaba moi ben Tano que non hai contribución a un intento de mellorar o coñecemento e mellorar o desenvolvemento do país. Logo é moito máis grave no caso de Galicia. A nós nos levan presionando continuamente, e eles dous foron reitores, con que os títulos poden pecharse se non temos 50 alumnos en grado ou 20 alumnos no mestrado. Hai mestrados fantásticos, con 12 ou como 15 alumnos, como en toda Europa, como nos Estados Unidos. Non é un problema cuantitativo, é un problema de calidade do ensino e de formación. En cambio, ahora entran ou queren entrar estes entes vinculados ao negocio e parece que non vai haber ningún control. Todo se rige única e exclusivamente polo capital, pola renta-beneficio, ou simplemente se canalizan dinheiro. Isto é realmente moi grave. O CESUGA intentou despegar e non ten alumnos, pero ninguén cuestiona o fracaso que se plantexa, porque é importante ter un pé para logo abrir unha universidade privada, neste caso na Coruña. Logo, o sistema universitario galego penso que respondeu, insistíame moito xente da reitoría aquí de Santiago, que o dixera moi unánimemente. Hai unha declaración da Universidade de Santiago, hai unha declaración que a mí me gustou moito, mas me gustou conxunta dos reitores de Vigo e de Coruña, e aí explican perfectamente os motivos por os cales non debe de haber unha universidade privada nestes termos. Eu opino igual que Tano, que por principio pode haber iniciativas privadas no ensino superior, pero non son así. Non é un negocio, non é unha academia, non é só unha fábrica de títulos, ten que ser moito máis. E logo plantexase un problema, non só que a Xunta vai a aprobar este proceso, senón que se colocou de perfil. Tan intervencionista sobre a universidade, o sistema universitario galego cando é público, e tan laxa cando se quere abrir un negocio privado. E isto me parece que é un problema serio. E unha última consideración, ou dúas últimas consideracións. Temos un problema ético moi grave, eu creo que hai que denunciálo continuamente. Unha entidade bancaria que se vendeu a precio de saldo, como a banca, rescatada con diñeiro público, non é ético que abra unha universidade privada para competir coa universidade como sistema público. Isto é gravísimo, Entón, creo que temos que plantexar desde ese punto de vista. E a universidade non é só aulas, tampouco é só investigación. A universidade son os estudantes que se moven pola rúa. Son os estudantes que falan entre eles, que fan asambleas, que van a actividades culturales. É un pouco todo este entorno de formación de cidadáns e de cidadás. Eu creo que isto é o que temos que deixar claro, e só nestes momentos o sistema universitario galego, que creo que é un bo exemplo tamén de coordinación entre as tres institucións, pode garantir iso como peza clave do que ten que ser o país no século XX. Gracias.
Moitas grazas. Ten agora a palabra Ana Pontón. Ben, pois, moi boa tarde a todos e a todas. Moitísimas grazas por estar aquí. Eu tamén, bueno, pois quero agradecer hoxe a presenza de Armesto, de Salustiano e de Rubén Lois, que, bueno, si decían Salustiano e Rubén que era difícil falar despois de Armesto, imaginadevos despois de que xa debullaron eles casi todo o que podíamos decir. En todo caso, eu sí que creo que hai algunhas reflexións, non, que o fío dese proxecto de creación de universidade privada que promove a banca en Galiza temos que facer no noso país. E temos que facelo nun contexto moi concreto. Estamos hoxe aquí moi poucas persoas neste espacio porque estamos vivindo unha pandemia que nos deixa moitas leccións. E hai unha lección clara, clarísima, e é que se queremos estar protegidos e se queremos que esta sociedade avance, necesitamos do público, necesitamos servizos públicos, e non só os que están na sanidade, tamén no ámbito educativo, porque a gran esperanza que temos todos e todas neste momento son as vacinas, pero detrás das vacinas tamén quedan moitas reflexións, non? Podemos deixar o futuro pois da saúde das persoas en mans de empresas farmacéuticas? Pois nos decimos que non, e para non facelo necesítase universidade pública, non? No noso país, aquí, precisamente na Universidade de Santiago, estáse desenvolvendo un proxecto de vacina que responde a unha investigación básica que cos criterios mercantilistas que están operando neste momento nunca estaría onde está, pero que tamén, como denunciou o propio director deste proxecto, non obtuvo financiamento público e estaría moito máis avanzada se realmente aquí se fortalecera o sistema universitario público. Por tanto, aquí estamos falando de principios, pero estamos falando de que modelo de sociedade queremos construir e cal é o papel que lle queremos dar á universidade no futuro, non? É evidente que o sistema universitario tense teorizado moitísimo, eu creo que cumpre funcións en 3 ámbitos moi importantes, non? Un que eu creo que é relevante e que sigue tendo deficiencias no noso país, e é que realmente a universidade sexa, non sei se un ascensor social, se un elemento de igualación social, pero esa función non a podemos esquecer porque eu creo que está incompleta, non? Lembro sempre, pois eu son filla dun traballador normal nunha fábrica, miña nai tiña unha pequena explotación gandeira, eu son a primeira persoa da miña familia que foi á universidade, e fun á universidade porque había un sistema público. Se non existira ese sistema público, é evidente que a universidade pois estaría limitada para moitas, para min, e a miña non é unha experiencia personal, individual, é a experiencia de tantas e tantas galegas e galegos e de tantísimas persoas, non? A universidade cumpre tamén outro papel que é moi importante, e é que pode haber progreso e desarrollo, e aí, pois para eso necesitamos mellorar a formación, e esa é unha cuestión tamén clave, que si únicamente vinculamos, non, o noso sistema universitario con intereses de tipo económico de determinadas empresas, o que estamos é perdendo unha capacidade, non, de formación de persoas desde un nivel crítico, a nosa formación, non, e as vocacións individuais, e desde logo deixando todo a un mercantilismo que creemos nós, ou polo menos eu tamén individualmente creo que sería letal, non? E a última cuestión, incidiron aquí, pero eu sí que o quero resaltar, é o papel tan importante que teñen as universidades a hora de promover a investigación e a innovación. E nun país como Galiza, isto sí que ten un carácter estratégico, porque hai pois outras nacións no mundo que teñen instrumentos de Estado, que teñen sistemas económicos moi potentes, que o mellor lles permiten complementar mellor este ámbito sin, digamos, que o público teña tanta relevancia, pero é que en Galiza, se nós queremos facer, non, de cara ao futuro da investigación e da innovación unha peza de desenvolvemento económico neste momento, está claro que ou se fai desde o ámbito público e coa universidade como motor, ou aí pois nos vamos a quedar claramente desprazados no deseño e digamos, nas dinámicas que se están producindo. Por lo tanto, detrás da defensa da universidade pública hai a defensa de dereitos e a defensa dun determinado modelo e papel de Galiza non só no Estado, sino no mundo, e que nos permita ser unha palanca de desenvolvemento no noso país. E para poder fortalecer isto é fundamental e evidente que vamos a necesitar desde o público, porque o proxecto de universidade privada de Abanca non responde a unha idea de país, responde a unha idea de negocio.
E unha idea de negocio no que, ademais, aquí se fai competencia desleal co sistema público e todo isto avalado por a Xunta de Galiza, que eu creo que non foi neutra, demostrou ser unha parte do proceso que claramente se situou pois do lado de a banca, e o señor Feijóo terá que explicar, non, porque se lle pon un alfón Ministerio de Educación, non, do que se di goberno máis progresista da historia, en contra do criterio das universidades, avale que esta universidade pode ir adiante sin ter en conta cal é a realidade galega, cal é o marco que hai e cal é a opinión unánime, que non é tan fácil, non, conseguir unanimidades no sistema universitario a hora de poder enfrentar esta cuestión. Claro, nós aquí estamos, creo que ademais nun momento no que non nos podemos levar a engano, porque aquí o que se está poñendo sobre a mesa é moito máis que a creación dunha universidade privada, que cambiar o modelo de universidade en Galiza, cambiar a concepción e o papel que ten que ter o ensino superior. Nós temos unha historia onde vimos como desde finais nas últimas décadas do século XX o proceso de mercantilización do ensino é unha realidade moi forte. No Estado español esa mercantilización empeza co goberno de Felipe González, onde decide que cando se instaura a través da LODE, o incremento tamén da idade obrigatoria para na idade en que é obrigatoria o ensino, que sube dos 14 aos 16 anos, eso se justifica para incorporar ao ensino privado o financiamento público. E logo vimos como eso se cronificou, forma parte do modelo e agora o que se pretende é sustituir, porque a pesar de que levamos máis de 40 anos, en teoría, onde se puido facer unha oferta suficiente desde o público, o que vemos é que a tendencia é cada vez a privatizar máis no ensino obrigatorio. Por lo tanto, aquí estamos nun primeiro chanzo que o que pretende é camiñar outra vez cara a un modelo no que se mercantilice e se privatice o funcionamento e a oferta do sistema universitario, que desde logo eu creo que é unha mala noticia porque vai a crear moita desigualdade social. Non creo que aporte tampouco excelencia desde o punto de vista do que significan as universidades, e é evidente que isto vai a facerse única e exclusivamente para servir o capricho de alguén que se algo debería polo menos era escoitar as universidades, porque eu digamos que aí comparto moito esa reflexión que facía Rubén Lois, en que é inmoral que unha entidade bancaria, que é o resultado das caixas, que foi intervida con fondos públicos, que se malvendeu dunha forma grotesca e perxudicial para o noso país, agora inicie unha batalla destas características en contra dos intereses de Galiza. É inmoral eso, pero pareceme tamén que é indecente que todo isto se faga coa colaboración dun goberno galego que, insisto, creo que ten que explicar por que vai por esa dirección. Eu penso que estamos nun momento no que, ademais, tampouco é casual como van pasando as cousas. En teoría, nos pensábamos que a semana que ven íbamos a debater a toma en consideración do proxecto de lei no Parlamento. Non se debate, en teoría, porque se lles esqueceu cualificar as enmendas. Eu, sinceramente, a estas alturas da película, non me creo que isto responda a un erro. O que creo é que se quere levar o proceso cando a universidade está en época de exames, tramitaremoslo a fume de carozo, mesmo habilitando os meses de verán, e chegaremos a setembro xa con todo o camiño allanado para que se poda facer, que se tramite unha lei desta envergadura tamén en plena pandemia e coas restriccións que temos neste momento e coa imposibilidade de ter un debate sobre o que realmente significan as universidades, pois esta universidade privada eu creo que non é casual, que é algo deliberado e que o que busca é facelo coa menor contestación social. E todo isto, ademais, faino un goberno como o goberno galego que durante os últimos anos, collendo a crise como excusa, o que estuvo facendo foi retraer recursos ao sistema universitario público nun momento no que o sistema universitario que necesitaba era máis medios, porque ademais estaba en pleno proceso de cambio de transformación, e mentres outras universidades en outros estados se fai unha aposta por os seus sistemas educativos superiores, aquí o que estamos vendo é que se exprimiu
e se dificulta ao máximo o funcionamento do sistema universitario. Vos pensades que aquí, para poder crear novas titulacións, hai que restar prazas en titulacións que xa están vixentes, que isto está provocando que hai xente que ten que ir a estudar fora de Galiza e que tamén estuvo provocando, e eu creo que tamén temos aí un problema moi grave que hai que enfrentar nos próximos anos, e que hai tamén unha certa descapitalización da universidade. Por un lado, non, por a vía de todo o personal investigador que acabamos enviando fora do país porque aquí non se fai unha aposta estratégica por eles, e por outro lado, bueno, pues porque aquí se vai a sustituir a moitísimo profesorado, non, que existía porque se recorta e se quere recortar en gasto público, en gasto que les chaman corrente, non? Pero bueno, como pode funcionar unha universidade sen profesorado, ainda que eso sexa gasto corrente, non? É unha cousa que alguén tamén nos debería de explicar, e que en todo caso, bueno, aquí o que estamos asistindo é a un estrangulamento tamén desde o punto de vista económico das universidades. Para que vos fagades así unha idea, non? Algúns de datos que me parece que exemplifican moi ben isto que estamos dicindo. Hoxe as universidades teñen menos financiamento que no ano 2009. Eso resume cal é a situación do sistema universitario, e é evidente que as necesidades, os retos, non, e o que se necesita, pois que é moito maior, non? Desde logo, nós, desde o BNG, temos claro que aquí temos que dar un debate moi importante, que este é un debate que non é da universidade, creo que é un debate do conxunto da sociedade galega sobre que modelo universitario queremos ter, que temos que, polo menos, intentar por todas as vías que podamos, non, frear este proceso, bueno, pois que claramente é un proceso, creo que non vai a traer nada positivo para Galiza, que é un paso máis nesa mercantilización, e que creo que o que temos que pensar é como se ensina e non como se gaña cartos gracias ao ensino, non? E que un dos grandes avances que tivo, eu creo que o noso país, pois é precisamente que haxa universidades públicas, e que no que debíamos de estar pensando é como facemos para que a nosa universidade pública funcione mellor, non? Para eliminar barreiras que siguen existindo, e que para a Universidade Galega pois sexa un puntal á hora de que poidamos cambiar modelo económico e desarrollar tamén pois esa transferencia de coñecemento. Desde o BNG temos moi claro, non, que nos imos votar non a esa universidade privada, porque queremos votar sí a universidade pública e galega. Moitas grazas. Moitas grazas, Ana, moitas grazas a todos e a todas. Non sei se temos uns minutiños pouquiños para algunha pregunta. Sí? Hai unha no chat, vale, pois... Creo que teño eu aquí, sí. Non sei se hai algunha pregunta tamén de alguén dos presentes. Dende aquí non vexo. En todo caso, leo primeiro a pregunta que teño no chat. Que opinión merece os interventores a opción outorgada ás iniciativas universitarias privadas de publicitar os seus servizos en centros de ensino medio públicos? Non vai dirixida a ninguén en concreto, así que quen queira responder. A ver, a oferta privada que hai hoxe en Galicia, a única que hai é a do CESUGA, que está en Coruña e que é unha franquía dunha universidade, a San Jorge Diocesana de Zaragoza, que non cumple cos criterios establecidos polo Ministerio para ser universidade. E xa non é a Universidade de San Jorge, isto é unha franquía que promocionan centros privados de ensino secundario. A pregunta é que supoño que eles promocionarán que fan publicidade nos centros de ensino secundario, claro. Pero eso non só o CESUGA, sino calquera universidade, casi todas as universidades privadas lanzan o seu anuncio en todos os lados, non? Eso forma parte das regras do xogo. Bueno, creo que en todo caso o sistema público mellor que non debería de servir de canalizador nin fomentar, non que este tipo de universidades teñan
unha canle, digamos, de difusión gratuita. Se esas universidades queren difundirse, que se difundan a través dos seus medios. En todo caso, creo que o sistema público que debe de favorecer e o que debe de publicitar son as ofertas que temos desde o ámbito da universidade pública, que parece o lóxico, non? Eu teño entendido que a maior parte das veces o que fan é feiras en recintos privados e cousas deste tipo. Ora, o que non deberían é de utilizar os recintos públicos para isto, non? O sea, os recintos, digamos, as sedes dos centros de ensino públicos, non? Teñen 1000 sitios e 1000 medios para facer a súa publicidade. Hai unha cuestión ali ao fondo, sí. Hola, boa tarde. Bueno, en primeiro lugar, agradecer este acto na medida que foi clarificador todas as intervencións. E, en todo caso, dúas ou tres cuestións que penso deixáronse, pero que son importantes e cara a profundizar dela. A incompatibilidade que hai a respeito de algo privado co público, ni siquiera no que é o plantexamento teórico, nin siquiera o teórico se pode partir para máis na universidade que algo privado vai ter un beneficio social, un beneficio que para o conxunto da sociedade. Ni siquiera no plantexamento teórico. Sabemos que lo vamos repetido moitas veces e non deixa de ser non é unha consigna, é un feito real. O privado é beneficio, o público só é o que é social, non? Entón, a universidade está creada exclusivamente para élites, exclusivamente para un control social dunha clase, evidentemente, que sigue sendo a clase dominante e que neste momento é a través dun sistema neoliberal que é a modernización do capitalismo, non? Entón, eu digo que eso creo que o temos que ter moi claro, porque é inviável. É dicir, non é pensável que unha universidade que vai facer nin siquiera beneficencia, xa non vai ser, ni moito menos, ningún obxectivo social, non? E outra cuestión, eu creo que é moi simplificador o que está ocorrendo hoxe. Non ocorre en Galiza, pero ocorre no Estado español. Vamos a ver, hoxe un fillo de alguén que ten un poder adquisitivo, un galego ou galega que o seu fillo quere que estudie medicina, non ten ningún problema se ten pasta. Hai universidades que pode acceder, normalmente, hasta creo que a selectividade aprobada é punto. Pero moitas. É que digo medicina, outras titulacións, pero sabemos que para estudiar medicina non fai falta ter pois unha media, debe ser un 12 ou un 13 puntos, non? Iso é alarmante no Estado español. Todas as universidades privadas que hai neste momento ofertan carreiras, algunhas delas, que o público restringe sumamente, e, por outro lado, non digamos xa nos graus, non? Os graus, iso é un escándalo absoluto, non? Eu supoño que todo o mundo coñecedes como hai algunha universidade a distancia que ofrece 1000 prazas de graus. 1000 prazas de graus. E podemos continuar, non? É dicir, que eso, o que sí é certo que, desde o punto de vista social, é moi clarificador, non? Entón, eu creo que, aparte de todo, nun país como o noso, dunha desgalicización absoluta, claro que nos veñen unha universidade privada, sin lugar a dúbidas, vai a reforzar a nosa función, o noso papel e a nosa desgalicización. En todo caso, xa se dixo, creo que é fundamental que isto é abrir a veda. E cando se abre a veda, se evidentemente non hai unha correlación de forzas diferentes, é gravísimo. E remato con unha cuestión, que xa o dixo, mas dixo Ana, pero creo que tamén é fundamental clarificar esta sociedade. Seguramente o PSOE vai votar no Parlamento galego en contra desta lei. Pero hai unha legislación básica neste momento que permite crear estas leis. E que, sin embargo, tendo unha maioría no Parlamento español incapaz de modificar, polo menos naqueles aspectos máis lesivos, non? Claro, é dicir, non se pode ser tan hipócrita, non se pode xogar con doble lenguaxe, non? Bueno, eu, nada máis, estas reflexións, que xa dixeste de vos, pero creo que son importantes porque son clarificadores a respecto da sociedade en conxunto, non? Bueno, eu creo que xa se dixo, Sí. ti acabas de recalcalo, de que son un negocio e son elitistas. Son para unha minoría social, para unha clase social. É todo o contrario do público. Eu teño aquí un dato. Mira, as universidades privadas españolas teñen uns rendimentos económicos extraordinarios. O curso pasado vendeuse Alfonso X el Sabio a un fondo inversor de capital risco, CVC Capital Partners, por 1.100 millóns de euros. Exacto. Son negocios dos máis rendibles que hai hoxe en día. Entón, a mí non me extraña que a banca centre tamén o seu obxectivo en ese negocio.
Pero a parte de negocio ten unha componente social, que tamén comentabas ti. Isto é para unha minoría social, que poda pagar un prezo de matrícula de 8.000, de 10.000 euros frente aos 600 na universidade pública. É excluinte, sectaria, como decía Salustiano. A mí me parece que é obvio, pero claro, pois seguramente hai que insistir máis, hai que teimar en estos temas e repetilos constantemente, cousas que nos parecen obvias. Sí, é que, por facer ficape no mensaxe, é que, sendo absolutamente grave que estas iniciativas sean un puro negocio, o caso de Alfonso X Sabio é tremendo, indica por onde van moitos tiros, pero é máis grave todavía, e máis grave, como decía Rubén, a iniciativa de un banco rescatado desta maneira e que é onde están os aforros dos galegos, non? Que vaya non só ao negocio, sino que vaya a algo peor, que é as élites orientadas, tendenciosas e perniciosas. É dicir, o gran problema é que hai moitas iniciativas privadas que non van ao negocio. E non sei o que é peor. Hai iniciativas privadas que van a cultivar e a educar con un sesgo confesional ou non confesional e, polo tanto, sesgado a población, a eses grupos, para facer o que decíamos, esa élite que ao final é unha secta, porque orientan hacia unos valores completamente distintos e se perde o concepto básico da universidade, que é eso, o que di a palabra universidade, non? É dicir, independencia, autocrítica, criterio aberto e dar a formación do que se sabe no mundo sobre as cousas, para que cada un faga a súa interpretación desde a súa perspectiva, desde os seus sentimentos, desde as súas ideas, non? E en liberdade, non? E o gran problema é que hai esa tendenciosidade na educación de determinadas élites, non? Que por iso eu os sinonimizaba con sectas, non? A verdade é que temos que facer máis fincapé en isto. Eu o que lle pediría á banca é que, en primeiro lugar, todos estes diñeiros da fundación pois os invirta en investigación para a vacina, o COVID, ou darlle fortaleza ao sistema universitario galego e a investigación. E sería o máis ético, non? O sea, que... Sí, e esa parte da colaboración público-privada tamén, fixadevos tamén o cambio que ten en Galiza, porque as caixas de aforros, antes da banca, colaboraron de forma moi estreita con que eran os colexios universitarios, en Coruña, Lugo, Ourense e Vigo, que prácticamente financiaron. Despois de que se constituíron as universidades, tamén colaboraron ca universidade. Ora pegan un xiro tremendo, cando desaparecen as caixas de aforros, cando aparece este banco venezolano, e pega un xiro tremendo e dice, no, o negocio fago eu, creo unha universidade para as miñas élites e ataco a universidade pública. O que decías ti tamén dos ensinos a distancia. A ver, Google lanzou aí uns meses uns cursos que non teñen recoñecemento oficial, que me parece que ten unha matrícula de 100 euros, e todos os que teñan ese título, que de 6 meses, son estudios curtos, poderán traballar nas empresas de Google e todas as empresas que asinen convenios con Google. O sea, é sacar o máximo rendimento xa económico, porque Google pode matricular igual a 100 millóns de personas a 100 euros cada un. E lle dá un título que despois vai ti con el por aí a ver se alguén che emplea, non? Eso é o que decía Ana, a mercantilización extrema que estamos vivindo nos últimos anos, pero que non é nada novo, que isto vende moi atrás, e isto hai que perseverar e estar día a día aí ao pé do cañón, porque isto é unha carreira de fondo. Si, eu quería insistir tamén nunha idea. Isto tamén é un problema de mercantilización en países semiperiféricos. No centro dos países que teñen máis investigación e mellores universidades en Europa son universidades públicas. O sistema alemán é un sistema público, con alguna excepción. O sistema británico é un sistema público. As escolas superiores francesas son escolas públicas. Ten unha cuestión de Estado, unha cuestión do público. Pero tamén temos que pensar un pouco niso. Poden ter un estatus particular, Oxford ou Cambridge, pero son universidades públicas. Entón, temos que pensar tamén a correlación entre os sectores onde
A universidade creou coñecemento para o desenvolvemento de actividades industriais e de innovación, o sur da Alemania, ou Suecia, ou todo o entorno da región metropolitana de Londres, onde son as universidades públicas os que fixeron iso. Non hai, no caso europeo, casi ningún exemplo de universidade privada que xerara ese mesmo tipo de sinerxias sobre o conxunto do territorio. Temos que pensar, é dicir, se nos vende unha cosa que teóricamente vende o capitalismo central, e non é certo. É tan importante que a universidade sexa pública que os países centrais en Europa teñen sistemas públicos. Eu creo que hai que insistir neste tema. Sí, eu simplemente tamén lembrar, porque creo que ten certo interese neste debate, non? E que aquí estamos en un cambio de fondo, que no inicio desta pandemia xa houve un ataque á universidade pública por parte do Partido Popular, aquel decreto no que quería convertir as nosas universidades nunha especie de academias online, que detrás deso non creo que ese decreto se poda separar da creación desta universidade pública e dun cambio de modelo de moita trascendencia. Claro, desde aquí Armesto, estamos falando de que neste tipo de universidades e por o que di no proxecto, o prezo de matrícula vai a oscilar eso, entre 7.500 euros e nun caso dos másters a 12.000 euros. O sea, que familia, o sea, non digo de traballadores e traballadoras, casi digo de funcionarios deste país, que tamén son traballadores, pero refirme a que teñen unha capacidade adquisitiva maior que os asalariados do ámbito privado, podería pagar unha universidade deste tipo. Cal sería o seguinte, ¿no? Que a banca lles concedería créditos para que se endebeden para poder estudar na universidade. E eu, no fondo, tamén creo que aquí sí que hai unha competencia desleal clarísima, pues, no sentido de que se hai unha universidade pertencente a unha entidade bancaria que ten un peso moi importante no país, que está ofrecendo estudos no ámbito económico, evidente que aí xa se vai a establecer un sesgo, non? A quen vai a contratar esta entidade. Claro, que isto tamén é unha chantaxe, non, para moitas persoas que queiran dedicarse ao ámbito bancario. Desde logo aquí hai moitas implicacións, pero bueno, creo que máis alá do que poda querer a banca, para min o grave que haxa gobernos que sexan funcionais para esos intereses, porque evidentemente pois esta entidade, que é ahora mesmo unha entidade privada, evidentemente non ten memoria, non, do que podía ter feito, non, e como podía ter, pois, ao mellor tamén trazado outro tipo de colaboración que fora máis congruente co que fixeron as caixas, pero, bueno, está claro que vai por esta liña, pero, insisto, o grave é que teñamos un goberno que se vai saltar a lei, porque, claro, é clarísimo que se vai saltar a lei, que está favorecendo, ademais, unha tramitación que podemos decir que VIP, que quen lle dera ás universidades galegas ter este trato que está tendo o proxecto de lei, e que claramente tamén define un tipo de relación entre o poder político e o poder financiero. E iso sí que é preocupante, porque non se dá só neste caso. Pensade que agora estamos en todo o debate dos Next Generation e como se van a utilizar esos fondos, e de novo vemos que a banca, xunto con dúas empresas como pode ser Reganosa ou Naturgy, van a ser que decidan o futuro económico deste país, porque non o vai decidir a Xunta de Galiza, porque se crea un instrumento no que estas empresas van ter maioría. Claro que isto define tamén un tipo de relación no que eu creo que os termos están subordinados, porque o poder político debería de controlar os poderes económicos e financeiros e non ao revés, pero, en fin, o mellor algún está buscando a súa porta xiratoria, quen sabe. Moi probablemente. Ben, temos que ir pechando xa este acto, a non ser que alguén da mesa queira dicir algunha ultimísima cousa, senón, pois eu limítome a... É unha cousa que creo que cando se aprobe este proxecto de lei, como mínimo no Parlamento, nas portas do Parlamento deberíamos de expresar que hai unha sociedade crítica e que non está de acordo con que se privatice. Se me deixas, Nadia, entón, sí, claro. Aproveitando o guante que nos acabas de lanzar, Ana, xa está previsto, xa están comunicados, non son públicas aínda, pero o propio martes 25, que segundo as últimas noticias é cando vai a ser tomada a consideración no Parlamento, pois xa están convocadas concentracións diante do Parlamento, unha concentración que esperemos que sexa grande e ampla da sociedade galega en contra desta Universidade Galega, e seguirá tendo resposta nos campus o día 2 de xuño, aproveitando o guante.
Ben, pois con este dato quedamos, non me queda máis que agradecer ás persoas da mesa que nos cargaron de argumentos para a defensa da Universidade Pública e a todas vós por estardes aquí e as persoas que nos seguistes por streaming. Moitas grazas.